Considerado o nacemento de tamaño natural máis grande en todo o ámbito estatal, o Belén da Asociación de Amigos do Casco Vello de Viveiro ocupa unha superficie de máis de 2000 metros cadrados. Conta cun cento de figuras a escala humana, boa parte delas autómatas, que cobran vida para representar diferentes oficios tradicionais. Aínda que ten estas dimensións tan grandes e todo aparenta moi grande, todo se desmonta en paneles moi planos e en pezas moi pequenas. Aí está a dificultade da montaxe, en que, digamos que só as 3 ou 4 personas que están directamente no entramado desde o seu inicio son capaces de leválo a cabo porque, aínda que poñen o seu material a disposición de outras moitas persoas, pois non serían capaces de leválo a cabo porque as pezas non están ni numeradas, nin, bueno, digamos que se montan porque se conocen de antemão. Este Belén xigante renóvase ano tras ano. Nesta edición ampliouse con novos decorados e figuras como as dos pastores ou as modistas. Dende que abriu as súas portas, xa pasaron polo nacemento milleiros de visitantes. Atrae xente, e iso é o que nos gusta no pueblo. Que viña xente de fora e que non os teñamos soliños en Viveiro porque non hai por que estar solos. Isto é precioso. Cada ano está mellor, máis bonito. Está ben, este ano gustame máis. Situado nos arredores de Santa María do Campo, no centro de Viveiro, o Belén permanecerá aberto ata mediados de xaneiro.